E atendede agora porque os gandeiros de Dodro veñen xa anos denunciando que sofren actos vandálicos. Este último ten que ver co alimento do gando, porque, atención, apareceron 35 rolos de silo completamente estragados, rotos, cortados con navallas ou mesmo cun cúter. Din os gandeiros que cunha precisión que mesmo os autores aseguráronse de que quedaran completamente inservibles. Ollo porque a Paco, que é o gandeiro máis afectado, faltábanlle 14 deses rolos, o que ven a significar pois arredor duns 1.000 euros de perda económica, que non é pouco. E din que non é a primeira vez. De feito, todos coinciden e sinalan a uns autores que están detrás destes actos. Rafa, vemos que os rulos están completamente inutilizados, non? Porque que pasa cando se cortan? Pois este é como unha bota de conserva, no momento que lle anteo aí estropese. Isto estaba herméticamente cerrado. Ou se plastifican no momento, cousa que é moi difícil, moi complicada, ou se non, empezan a pudrir. Ainda que non sea chuvia, ainda que lle entre aire. Algunas veces teñen un burato dun paxaro simplemente, nesa zona xa se empeza a pudrir. Estos, se os consumen agora, pois valen, pero claro, é imposible. Estos son para o inverno, non son para agora. Nos outros dali de arriba notábanse os cortes non só o plástico, tamén a rede. Nada, isto aquí vese perfectamente que foi cortado ben cun cúter ou cun navalla ben afiadiña, porque os cortes son completamente limpios. Cai chalma ao chan, pero que ibas facer? Tens que roer, non sabes quen foi, e ainda que sabes quen foi. Este ano, gracias a Dios, non me tocaron nada, pero o ano pasado cortaronme 11 nunha finca e fai 2,36 en dúas diferentes. Paco, ti foches principalmente o gandeiro que máis destrozos sufriu. Como te quedaches ti ao ver que tiñas así os rolos? Como que pois de pedra. E cantos che romperon a ti? 14. Eso non vale para nada, eso non vale para nada. Así están aí na finca, hai que tiralos. Claro, máis ou menos cantas perdas terías? Pois poño 50 euros por rolo. A ver o que pasa, a ver se siguen, se paran, se foi unha casualidade, a ver. Ven pasando de anos atrás e xa non só cos rolos. Sí, con millo. Hai 3 anos encheronme unha finca de 3 hectáreas e media de puntas. Quedou o millo todo na finca tirado ali. Sabemos fijo, o das puntas sabemos fijo quen foi, pero non se pode demostrar. Nós temos unha idea de quen pudo ser, pero claro, que a quen denuncia, se non o ves, é como se non superas. Veremos en que acaba todo isto, porque levamos así varios anos, a xente a enfrentarse uns veciños con outros, porque non se toman medidas con outros temas. É mellor chegar aquí e non ver a ninguén, porque chegas aquí e que ves a alguén facéndoche daño, que faz? E a min tocaronme 2 rollos, a outro veciño 26. O ano pasado foi en Lestrobe, hai 2 anos foi en Nimo. É que isto é todos os anos así.